Bueno, dentro das líneas de actuación que está a facer a Xunta de Galicia, en concreto o Instituto Galego de Vivenda e Solo, da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, ademais do que sería os investimentos en creación de obra nova, como é Cambedo da Raia ou os polígonos de Coiñás, tamén hai actuacións tendentes a conservar, a rehabilitar vivendas públicas. En concreto, neste caso, ao abeiro dun programa, se invertiron preto de 80.000 euros para este edificio por facer intervencións na millora da habitabilidade, reparación de filtracións de humedade, etc. etc. O sea que tamén estamos a traballar en varios programas tendentes a apoiar a rehabilitación de vivendas. Temos tamén programas para o que sería a adquisición de vivenda nova, infravivenda, tamén a rehabilitación de vivenda municipal para alugueiro social e tamén traballar no que sería tamén no Camiño de Santiago. O sea, son dentro dun abanico de programas da Xunta de Galicia que van tendentes tanto a vivenda nova como tamén a reparación e rehabilitación da vivenda xa construída.